Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Estamos xa iniciando o cultivo, estamos xa en fase de brotación. Dependendo dos viñedos, da proximidade que teña ao mar e da época de poda, vamos a ter viñas un pouquiño máis adiantadas, xa con 2 ou 3, ou a veces xa incluso cun racimo visible, e nos viñedos podados máis tarde ou máis contra o interior, pois aínda estamos en yema hinchada ou punta verde, non? Entonces xa empeza o ciclo, en este momento é variable, incluso dentro do mesmo viñedo, depende do vigor que teña a planta, vamos a ver pois plantas un pouquiño máis brotadas e menos brotadas. No momento que xa temos unha folla aberta, xa está exposta, xa empeza a ser receptiva pois a que algunha espora de mildio que xa temos pois a información do areeiro que xa está madura, que xa ten ese poder de inocular a enfermidade, pois se hai condicións meteorolóxicas que así o permitan, pois podemos ter infección primaria. Entonces, a partir de aí, pois xa os técnicos e os viticultores temos que estar un pouco atentos para empezar a diseñar a estrategia para ir protexendo en preventivo esta enfermidade sobre todo. O tema do eidio é menor visible, pero vai estar en paralelo. E despois, outra das accións que estamos preparando os viticultores é outra das plagas, que é a plaga da polilla, que hai unha estrategia que consiste en que os machos non encontren as femias para que non se fecunden e non se desarrollen, non? Entonces, pois, colocamos unha serie de difusores que van a inundar todo o entorno do viñedo pois coa feromona que emiten as femias, entonces os machos non van a encontrar as femias. Entonces, no momento da brotación está acompasado pois o que é o desarrollo desta plaga, que é a polilla, a Alopecia botrana, e a brotación do viñedo. Entonces este sería o momento de ir colocando estes difusores para ter controlada esta enfermedade. Desde aquí tamén pois facemos eco desta estrategia de xestión desta plaga. Estamos as 3 cooperativas traballando man a man cos nosos socios, incluso cos viticultores da comarca. Canto máis se desarrolle esta técnica, pois máis beneficioso, máis efectiva vai a ser, máis beneficioso, e o fin último desto é minimizar o uso de insecticidas, non? Entonces, pois nos parece pois unha acción que debemos fomentar. Nós nos viñedos propios de Martín Codas, e constame que no resto das cooperativas así o fan, e invitamos ao resto dos viticultores que se sumen, donde xa a maior parte das tendas agro da comarca xa teñen estas feromonas, e incluso pois poden vir ás propias tendas, a agrotenda de Martín ou a unha outra tenda das cooperativas, onde se lle vai a dar información e dispensar estes difusores para unha correcta xestión desta plaga. Todos os anos, ao final, vai a depender, pois, temos a palabra de integral térmica, é dicir, a temperatura que vai facendo, pois, as horas de frío como no inverno, e despois, a partir de aí, pois a planta entende que é o momento de empezar a brotar. En comparación co ano pasado, pois vamos un pouquiño máis retrasados, en torno a 7-10 días co ano pasado, pero ven sendo unha brotación normal nos últimos anos. O ano pasado quizá foi un pouquiño temprana demais, este ano pois vai acompasada en relación ao ano pasado. Eso tamén pois nos dá un pouquiño máis de tempo para empezar a tratar. Vamos a retrasar a primeira aplicación, non? Entonces, bueno, sí que vamos a insistir no tema da calibrado
é unha boa práctica da aplicación de fitosanitarios porque temos pouca folla aínda para tratar, aínda que é receptivo, temos pouca folla. A folla vai ser ao final quen vai a recibir estas gotas de fitosanitario que queremos. Entonces, sabendo pouca folla, temos que ser máis precisos incluso que antes. E ao final temos que ter unha boa veciñanza pois co resto dos veciños, dos agricultores, en especial pois nas zonas máis sensibles, non? Que nas zonas máis preto das vivendas, pois preto dos camiños e en especial dos cursos de agua, non? E nos viñedos máis adiantados, pois o propio sería tratar xusto antes das chuvias para protexer estes eventos. Ahora, este fin de semana dan chuvia, entonces tan pronto pase este episodio de chuvias, insistimos, donde haxa xa follas estendidas, pois sería o momento de empezar a protexer pois estes brotes, que isto o que vai a suceder é que non vamos a ter infeccións secundarias e vamos a vir xa sans desde un principio. Se retrasamos moito esta primeira aplicación, xa vamos a ter máis inóculo dentro do propio viñedo e despois vamos a ter que ir pois con tratamentos pois máis seguidos e incluso pois con materias activas un pouquiño máis específicas para eso. Ahora, o indo preventivo, aínda que trátase con produtos máis suaves que cando tes que ir xa intentando curar pois as primeiras inoculacións que xa tes no teu viñedo, non? Entonces, eu creo que hai que cambiar o concepto máis de número de mans a número de materias activas emplegadas e kilos de materia activa emplegadas. Tal como estamos coas ferramentas que estamos tendo de caídas de rexistros de materias activas, as materias activas pois cada vez son menos persistentes, vamos ter que pasar máis veces, pero se o facemos ben con produtos máis suaves, non? Entonces hai que ir adaptándose pois ás novas legislacións, ás novas circunstancias para levar o cultivo a término, pois e intentando pois ser o máis respetuosos co medio ambiente e sobre todo coas persoas, que ao final pois somos todos os mesmos e temos que ir todos da man para levar este cultivo adiante. Neste momento as plantas están tirando das reservas para a súa brotación, non? As raíces están empezando a tirar, entonces hai que ter cuidado coa competencia, é dicir, cubertas vegetales moi altas poden estar competindo cos recursos que ten a disposición da planta, mentres non hai temperatura, a materia orgánica non vai a liberar os nutrientes que ten secuestrados ou que ten almacenados aí, entonces nestes momentos de floración é importante pois que haxa pouca competencia. Nos máis que un laboreo recomendamos que haxa unha sega, que a erva estea recortadiña, estos vai nos a facilitar pois poder entrar a tratar ou a facer outros pases no suelo e sería o máis importante. E a partir de agora pois empezar a sacar os brotes que estean fora de sitio, é dicir, nos chamamos chupóns, ou decir, os brotes que non están nas varas que non van a ser productivos, non?
pois é a labor que vai ter que ir facendo os viticultores pois nas seguintes semanas. Esas cepas mortas, eso para os malos estudiantes, por decirlo así, non se tuveches ese tempo casi todo o inverno de preparar esta tal, se non fixeches, pois ainda é o momento, o mesmo que facer as plantacións novas e a reposición de marras, non? Pero bueno, xa tuvemos máis tempo para poder facerlo. A resposta concreta é, ainda estamos en tempo de facelo, pero a maior parte dos viticultores, pois esa labor xa fixemos. E despois o tema dos abonados, pois máis con abonos pois máis lábiles, é dicir, que se disolven máis na agua, pois se podrían empezar a aplicar agora, non? Porque cando vai a planta empezar a ter que tirar deles, se o fixemos demasiado temprano, pois con estas chuvias, pois igual pudo haber algún tema da arrastre. Entonces o abonado químico, por decirlo así, sería o convencional, sería o momento de facelo agora. E as materias orgánicas pois pódense botar en calquer momento. Pero bueno, agora mellor unha peletizada que un esterco fresco, porque vai estar máis facilmente asimilable para a planta e vai a poder aproveitar máis nestes momentos. A Deputación de Pontevedra acaba de publicar un novo aviso fitosanitario do persoal da Estación Fitopatolóxica do Areeiro como parte da fase inicial da campaña da vide. Froito do ascenso das temperaturas máximas, especialmente dende o pasado venres, o persoal observou un desenvolvemento relevante dos gromos nas viñas do Salnés, mentres que nas subzonas do Condado e o Rosal se atopan máis atrasados. O estado fenolóxico dominante no Salnés é o de acios visibles, mentres que nas outras dúas zonas é o de follas extendidas. Ao coincidir esas temperaturas con nocturnas máis suaves e certa precipitación, algunhas viñas xa están en situación de risco de mildio. Por unha banda, aínda non se sabe con certeza como evolucionarán as precipitacións e as temperaturas, pois as previsións difiren na cantidade e probabilidade de choivas. Pola outra banda, estánse recollendo cifras significativas, aínda que baixas, de esporanxos. 36, un incremento considerable fronte aos 10 da semana pasada en Sanxenxo. Con esa suba, sumado ao maior desenvolvemento das follas e a previsión de temperaturas suaves, elevarase o risco de infección, especialmente nas viñas de máis vexetación, onde se aconsella aplicar o primeiro tratamento inmediatamente despois das choivas, no caso de que as condicións ambientais previstas se cumpran, e sempre con vento en calma para evitar que o produto se arrastre e xere contaminación, e sempre que non se estean a realizar seguimentos específicos desta enfermidade. No resto de viñas, compre incrementar a vixilancia. En canto a outros parasitos da viña, só se detectaron caracois que están a eliminar parte das follas e dos gromos. Ademais, o persoal de Areeiro aconsella non descoidar os labores de roza da vexetación, nin a eliminación das plantas mortas na súa totalidade, algo imprescindible nas zonas afectadas pola flavescencia dourada. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. A Xunta de Galicia destina 1,2 millóns de euros á promoción fora de Europa do sector vitivinícola da área territorial de Pontevedra. En total foron 9 as adegas beneficiadas por esta liña de axudas da Consellería do Medio Rural para a promoción dos produtos do sector vitivinícola en mercados de terceiros países. Unha delas foi Atis, no Concello de Meaño. Hoxe recibiu a visita do delegado territorial da Xunta de Galicia en Pontevedra, Agustín Reguera. En toda a política da Xunta de apoiar o sector primario, pois desde a Consellería de Medio Rural ten unha serie de axudas, entre elas a de axudar o sector vitivinícola digamos na promoción de terceiros países, non? A Bodega Atis pois concurriu a esta subvención e tuvo unha axuda para este cometido, e teño que dicir que dentro pois de Pontevedra concretamente foron 9 as bodegas que tuveron axudas por un importe total, todas as bodegas, de 1.200.000 euros. Bueno, esperamos que con estas axudas que a Consellería de Medio Rural pon pois ao sector vitivinícola, pois axude, non, a mellorar pois a súa, digamos, distribución en terceiros países, e polo tanto o beneficio pois sea
mellor, non? Para todas as bodegas que participan pois nesta e concurren a esta línea de subvencións da Xunta de Galicia. Así, esta empresa, que se dedica principalmente á comercialización de viño, recibiu unha achega de máis de 55.400 euros, coa que a Xunta busca fomentar a súa imaxe fora dos países da Unión Europea. Cabe destacar que, tal e como confirmou o responsable da empresa, as exportacións xa supoñen un porcentaxe moi elevada da facturación total da empresa, polo que estas axudas veñen a apoiar unha vía de negocio que está a demostrar ser moi positiva para o sector vitivinícola galego. E agradecer este tipo de axudas. Como sempre dicimos, Meaño é terra de viño, quizás sea un concello con maior concentración ou ubicación de bodegas, ten un peso específico moi importante, tanto no ámbito económico, cultural e social. Entón, agradecer este tipo de axudas para que as empresas, neste caso as bodegas, poden comercializar e tamén poñer o nombre de Meaño en terceiros países. Neste sentido, na convocatoria do 2024 beneficiáronse destas axudas un total de 13 empresas, das que 9 corresponden á área territorial de Pontevedra, que recibiron 1,2 millóns de euros. O orzamento total desta liña de subvencións é de preto de 1,3 millóns. O papel da muller no sector vitivinícola experimentou un gran crecemento nos últimos anos, non só no ámbito da produción, senón tamén na transformación. Actualmente, ambos suman 2.606 mulleres activas baixo paraugas do sector da denominación de orixe Rías Baixas. Estas repártense da seguinte maneira: 2.222 mulleres viticultoras e 384 traballadoras nalgúns dos diferentes departamentos das 179 adegas adscritas á denominación de orixe. Esta tendencia non pasou inadvertida en Rías Baixas dende a súa construción, que cada ano suma máis mulleres entre as súas filas en postos de dirección e nas distintas fases de produción e elaboración do viño, dende o cultivo da vide ata a súa comercialización. Froito da evolución do sector, cada vez é máis habitual atopar explotacións agrícolas ou traballos de viñedo liderados ou supervisados por mulleres. Un ámbito no que este Consello Regulador pode presumir de paridade. Dos 4.959 viticultores asociados a Rías Baixas, case o 45% son mulleres. Tamén as adegas son un fiel reflexo dos cambios en termos de igualdade laboral. A presenza feminina non só aumenta en postos de responsabilidade, con 65 mulleres en posicións de xefatura nas adegas amparadas pola DO Rías Baixas, senón tamén en áreas como a administración, con 63 empregadas, os labores de adega con máis de 50 operarias de adega, o mantemento de viñedo con ao redor de 35 operarias ou a enoloxía, unha área na que unha vintena de mulleres dedícanse á elaboración do tan prezado viño de Rías Baixas. O papel da muller tamén ten especial relevancia en ámbitos como a comercialización ou a loxística, todos eles aspectos fundamentais para a presenza nos mercados dos viños de Rías Baixas. Nos departamentos de comunicación e marketing a presenza feminina supera as 30 traballadoras, mentres que en enoturismo son ao redor de 25. Así mesmo, cobra forza nas áreas de vendas e exportación e nas de xestión e finanzas, dúas áreas nas que superan a vintena de mulleres. A incorporación da muller no mundo do viño non só supuxo un avance en termos de igualdade, senón que permitiu ampliar a diversidade de ideas e propostas nun sector que evoluciona constantemente e que dende o minuto 1 se fixo sentir na denominación de orixe Rías Baixas. Deste xeito, o seu papel foi fundamental para manter as cifras de vendas da denominación de orixe máis grande de Galicia no contexto socioeconómico actual. Así o demostran os datos que sinalan que en 2024 o órgano de control e certificación expediu un total de 35.630.000 botellas de viño amparado polo selo do Consello Regulador. Dende o Consello Regulador están convencidos de que o avance da muller dentro da DO Rías Baixas é imparable e resulta fundamental para seguir impulsando o crecemento e innovación, a sustentabilidade e a apertura a novos mercados dos seus viños. Recoñecer o seu traballo e as súas achegas, aseguran, non só enriquece o traballo dos profesionais da denominación galega, senón que é unha forma de garantir o crecemento desta no futuro. Agricultor,
chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.